Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Luís Caramés, de Xamaría Castro e de Daniel Neira. Analizando, como sempre, a actualidade, toca falar de Cataluña, dese acordo de gobernabilidade asinado por CiU, Esquerra Republicana, e que contempla 9 impostos novos ou modificados, exencións na aplicación do euro por receita e que fixa esa famosa consulta de autodeterminación pro 2014, ainda que esa data se pode aprazar sempre que as dúas formacións estean de acordo. De momento, esa data que se di, non? 2014. Di Artur Mas que Cataluña se enfronta a operación de maior envergadura dende hai 3 séculos dinlle dende o goberno central que o Estado ten mecanismos para frear esa consulta que é ilegal, non? Dicía a vicepresidenta Sáenz de Santamaría. Bueno, eu pregunto vos como interpretades vos ese acordo de gobernabilidade, se credes que finalmente vai haber consulta ou non, e se está perseverando Artur Mas neste erro, se é que o considerades así. A ver, Daniel, por exemplo, para empezar, a túa percepción sobre este asunto, que tamén encheu moitos titulares. Sí, bueno, hablaremos un poquito más ahora, pero yo creo que hay 4 o 5 puntos esenciales en este tema del acuerdo, o 5 agentes, o 5 aristas en este círculo, ¿no? Y es primero la posición de CiU, en cómo queda CiU, y al decir CiU yo casi distinguiría Convergencia y Unión, por el papel que juega pues, la figura de Artur Mas como presidente electo de Cataluña, y la posición que viene de alguna manera, o es la lectura que yo humildemente hago, lectura que va, esa posición débil que viene arrastrando desde hace un tiempo, desde el resultado de las elecciones, que no fueron los esperados, de la necesidad de llegar a un acuerdo ahora con Esquerra. Yo creo que existía un apoyo unánime, por ejemplo, de la prensa, de los medios por parte de Cataluña. Ahora empieza a verse, empieza de alguna manera a criticarse una posición un tanto débil en esa negociación con Esquerra, en cuanto a la cesión de la fecha, que solo le faltó ponerle el día, y en cuanto a la cesión de la necesidad de pactar en los presupuestos, que al final es donde se amasa todo el pan con Esquerra. Y por otro lado, la figura de Durán y Lleida como ese elemento intermedio entre Madrid diciendo que de alguna manera sigue adelante con la consulta, pero también de alguna manera preservando ese poder que existe de alguna manera en Cataluña en el empresariado y que de alguna manera representa a Unió, y que vienen siendo 13 o 15 escaños en el Parlamento dentro de CiU, y que yo creo que, dependiendo un poco cómo se vayan desarrollando los acontecimientos, pues tendrán algo que decir, ¿no? Porque de alguna manera representan un electorado muy importante y un sector empresarial con grandes intereses en Cataluña, y que este devenir de la consulta le puede acarrear bastantes problemas, ¿no? Una tercera arista sería Esquerra Republicana, que yo creo que de la experiencia de otros gobiernos y de gobiernos de otras comunidades autónomas, siempre en bipartitos, tripartitos o cuatripartitos, el resultado siempre es para la fuerza más débil o minoritaria pues muy lamentable en términos de voto. Yo creo que lo han visto, y su objetivo es de alguna manera plasmar lo que le han transmitido al electorado en estas elecciones en términos de consulta y en términos de presupuesto y todas esas acciones que has expuesto tú anteriormente. Y luego nos queda la parte del Gobierno Central de Madrid, que lo que tiene, entiendo, será preparado el recurso inconstitucional al día siguiente del anuncio, y por ya no extenderme más, la fecha de 2014 yo entiendo que no es baladí. Desde el punto de vista del prisma de Madrid, es una fecha que estamos casi a las puertas de elecciones. Un recurso, la presentación de recurso posiblemente sirva para la paralización de ese proceso, que en esos términos posiblemente también sirva como excusa más para no seguir adelante, todo en términos electorales y todo en términos de ciencia ficción política, que es lo que nos gusta muchas veces hacer, ¿no? E tamén facer aquí no Faladoiro. Bueno, non sei se pon Daniel moitas cuestións en riba da mesa, non sei se compartides ou disentides. Faltaba el último punto, que era, al final, ¿qué es lo que le interesa a los catalanes? Claro. Porque al final, después de todo este revuelo, el problema del catalán no sé si es la consulta y su autodeterminación y su fustigación en relación con si son catalanes, si solo catalanes, o si realmente los problemas de la sociedad catalana a día de hoy son otros, ¿no? Esa es no la última, no por eso menos importante, de las aristas, ¿no? ¿Qué es lo que el pueblo catalán necesita a día de hoy? Probablemente a máis importante de todas elas. Xamaría e Luís, como vedes este asunto? Sí, vamos, as diferentes salidas que había para un acordo era un acordo CiU-PP, CiU-PSC, que era imposible no momento actual. Entón, as outras dúas salidas que había era
gobernar en solitario con acordos puntuais ou este outro, que para min é o peor que se pode ter dado. E empezando polo último que decía Daniel, eu creo que é o peor para os cataláns, porque vai obligar a entrar en unha dinámica que en lugar de resolver os problemas que hoxe teñen os ciudadanos cataláns, vai entrar en unha dinámica soberanista que eu aí sí que non me atrevo a facer pronósticos de como pode rematar, pero creo que pode rematar bastante mal, porque aínda hai moito que desenvolver da Madeixa aí. Que vai pasar en un momento determinado, si como decía fai un momento Daniel, hai un recurso de inconstitucionalidade, Durán e Lleida parece que está dicindo que a él lle parece ben a consulta, pero si se fai dentro dun marco legal. E se logo queda definido que non entra dese marco legal, que vai facer un malabarismo máis Durán e Lleida, vai a ser posible que o faga, ou que sucede? Se rompe unha coalición que leva aí 34 anos. Pois non sei o que pode suceder, pero en todo caso, pois o que nos agardan son situacións bastante tensas, aparte das que hai xa entre Cataluña e o goberno central. Por certo, en moitos dos casos, culpa da tensión producida polo propio MAS e por Esquerra Republicana, pero tamén moitas veces desde Madrid, claramente, non? A mí me parece que o ministro como Wert o que non pode, pois é decir as cousas que di e sobre todo como as di, co cal está botando máis leña ao lume, non? Non sei se de verdade se pretende botar máis leña ao lume, pero eu non a considero boa, porque eu contemplo o futuro de Cataluña dentro dun Estado que, ao meu xuicio, debía convertirse en un Estado federal con todas as consecuencias e que eso debía dar pois, a unha nova situación. Sei que non é fácil no momento actual, pero a mí me parece a única salida razonable, porque o resto, non só a nivel político, sino que a nivel económico, pode ser moi malo para España e non sei se dicir igual de malo ou peor para Cataluña e que son cuestións que non se están mirando. Xa sin decir pois, os problemas máis inmediatos que poden ter os ciudadanos cataláns, que poden ser coincidentes cos de outras zonas do Estado, o problema do emprego, o problema da situación económica, o problema de como están ali os servicios públicos e en especial algún, que debería ser o que ocupara en este momento a ciudadanía catalana e aos que gobernan en Cataluña. Supoño que os ciudadanos si lles preocupara, polo menos aos que o sufren, pero que non parece ser o que lle preocupa aos gobernantes, ou polo menos o que sale públicamente a nivel do que lles preocupa. O profesor Caramés, que opina? Cando se mencionou a Durán Lleida, que sempre foi unha persoa máis, digamos, de tender pontes co Estado, que andou hasta fai pouco con unhas muletas, seguramente vai a ter que entrenar moito de malabarista, porque o ten complicado, tal como lle puxeron, non? Realmente el mismo dentro do proceso está sendo moi interpelado en Cataluña. Bueno, pero aparte desto, eu creo que Artur Mas, que sae claramente chutado da manifestación esa que tivo lugar, porque aí é onde se encende, fai unha especie de fuxida cara adiante, non? Cara a frente. Pero non hai que esquecer que fai tempo, cando se visita Cataluña nos últimos anos, sobre todo despois do fracaso da reforma do Estatuto e da sentencia do Constitucional, ali foi collando un sentimento transversal de desafección do Estado, que é inútil engañarse pensando que non existe. Eso, todos conhecemos xente, digamos, moi sensata, xente, por exemplo, do PSC, que tiña moi clara a inserción dentro do Estado e que se foi alonxando, non? E isto é un feito obxectivo hoxe en Cataluña. A parte deso, a posición de Mas, eu creo que Mas lidera un partido onde o voto é un voto nacionalista, é un voto de centro-dereita. Dar este paso para ser apoyado
desarrollado de unha forma esencial para ser investido por un partido independentista, republicano, izquierdista, pero vamos, a anos luz do que pode pensar calquer votante sensato de converxencia, non? Parece un salto no baleiro absoluto, non? Por lo tanto, pois o que dá a impresión de que Artur Mas lle viña moi grande o posto que estaba desempeñando. O que ocurre é que moitas veces as cousas acaban sendo o que parece que son, logo xa as portas son difíciles de pechar. Entón, o problema gravísimo institucional está, eu creo que está servido. O propio Seni catalán no remedia, eu con isto non quero dicir que os cataláns non se vayan se queren irse, ou eso eu non digo. Outra cousa sería como se van, cales son as regras do xogo, que tipo de referéndum, etc. non? Pero as cousas tales como as están facendo, ao mesmo tempo que está caindo, e, por lo tanto, cales debían de ser as prioridades desde o punto de vista da gobernación de un territorio, para min é, sinceramente, incomprensible. Se non apuntades outra cousa, introduzo eu outro tema porque me quedan pouquiños minutos e quería preguntarvos tamén, quería pedirvos un balance sobre este ano de goberno de Mariano Rajoy. Falaba ele esta semana pois das medidas adoptadas, non? Dicía, pois poden gustar ou non, pero fixemos cousas e aí está, non estemos de brazos cruzados, e mentres, bueno, a oposición pois fala evidentemente pois dun balance desastroso, non? Bueno, se dicía que non se pediu o rescate porque non se necesita, que non é un momento necesario, que é algo que non pensan, por certo, CiU e PNV, que creen que si axudaría, pedir esa axuda, valga a redundancia. Quería pedirvos opinión, non? Sobre este ano de goberno pois nun momento moi complicado. A ver, un balance con brevidade. Quen empeza? A ver, Daniel, por exemplo. Bueno, lo que creo que sí que coincide todo el mundo es que se han hecho cosas. Otra cosa es que hayan sido acertadas o no acertadas, o la gente haya coincidido o no en la forma de hacerlos, en la manera de hacerlo, o en los compromisos que anteriormente había alcanzado el presidente en relación con esas acciones. Creo que ha pasado ya el tiempo de esos 100 días extensivos a un año de acción de gobierno. Yo creo que toca un momento de seguir haciendo cosas, pero de que esas acciones que han sido tomadas durante este año empiecen a dar algún fruto o que empiecen a justificar su razón de ser. Eso nos va a dar una ratio, una valoración mucho más clara de si eso fue efectivo o no, o están siendo efectivas o no, o si la política por la cual nos están llevando es correcta o no. Yo creo que es el momento de empezar a ver resultados y de hacer a posteriori la valoración de esos resultados. A ver, Xamaría. Sí, a mí me parece que a política que está levando a cabo o goberno Rajoy, que son un recorte tras outro recorte, se pode dicir, hai que facer recortes, pois eu non estou de acordo en todo con iso. Si faz unhos recortes que a súa vez van a provocar despois unha caída na recaudación de impostos, etc., que che vai obligar despois a introducir novos recortes, eu creo que non é unha boa medida, senón que nos estamos precipitando cara ao abismo. Eu estou de acordo co que di Daniel, que si finalmente isto se pode salir do túnel con el, será efectivo. Pero a min me dá a impresión de que non é por aí por onde apuntan as cousas, de momento. De momento non tiran por aí. Hai medidas de consolación de salarios a nivel xeral dos funcionarios e de perda tamén de poder adquisitivo das pensións, unha reforma laboral que o único que está producindo é que aquí neste país se dividiu, se reduciu ao 5% aproximadamente do que tiñamos antes a negociación colectiva. Que quere dicir eso? Que non hai interlocución entre os traballadores e as empresas. E non olvidemos que en un momento que a xente se mide moito antes de ir á folga e de entrar en conflitos, está empezando a haber conflitos agora gordos. E algúns se salvaron incluso gracias a que a última hora
houbo algo de sentido por parte dos representantes sociais, como no caso de Iberia, por exemplo, non? E a mí me parece que por aí imos totalmente mal, cando algúns decíamos que unha das cousas peores da reforma laboral, aparte de outras cousas que se falaban máis delas, é cargarse a negociación colectiva, pois é o que está sucedendo actualmente. Agora xa se decía reforzar os convenios de empresa en relación con convenios de outros ámbitos. Ahora non temos nin convenios de empresa nin convenios de outros ámbitos. E esa é a realidade que hai a nivel estadístico e o que está constatado de momento. A ver, balance ben distinto, o fan xa María e Daniel, a ver o que fai Luís. Bueno, eu creo que despois deste ano mariano, así a grandes rasgos, non? Inicio nefasto. Un inicio nefasto, incomprensível, que trouxo moitas consecuencias malísimas, empezando para el, que foi o aguardar as eleccións andaluzas. O esperar as eleccións andaluzas foi, pois non sei se foi decisión del ou quen lle aconsellou, foi como estrategia un desastre, porque non só non ganaron as eleccións andaluzas, senón que perdimos moita credibilidade donde a necesitamos, porque no fondo podemos ser mellores ou peores, pero ao final na economía son moi importantes as expectativas. Ao final somos como se cree que somos. Aí nos identificaron dunha maneira moi negativa, perdemos moita credibilidade. Ben, é verdade que logo fixo o goberno pois os deberes en termos de axustes orçamentais, pero vamos, durísimos, porque xa non quedaba outro remedio, e é verdade que eu creo que na maior parte dos casos seguindo as directrices directas e estritas da Unión Europea, o cual os graus de liberdade do goberno se reduciron moitísimo, non? Como saiu tamén o tema do rescate, non quero deixar de decir que eu son partidario do rescate. Por lo tanto, non concordo co goberno nesto. Eu creo que o rescate nos baixaría os custos de financiación de familias, empresas e do propio Estado, e que ben é certo que con unha negociación que non sei se se pode levar de unha maneira conveniente nos seus resultados sobre as pensións, porque se realmente se exixe un axuste moi forte nas pensións, que ao final vai a ter que haber, non esquezamos que o goberno está metendo a man, xa meteu dúas veces na hucha das pensións, cousa que me parece peligrosísima, porque é dando unha testemunha de que se está nunha situación moi feble, non? Pero eu creo que o rescate non se está pedindo por unha cuestión de prestixio, porque se vai aguantando, e, en definitiva, como me preguntas por Mariano, que fai moitos anos foi alumno meu en Dereito, cando era profesor moi novo, el ben non recordo. É un ano co estilo de Mariano, é dicir, que os temas así máis polémicos nunca está en primeiro plano, haberá outros, seguramente está na sala de Caldeiras, supoño, e ao final, pois, ten unha gran confianza na evolución das cousas, non? E seguramente, ao final, pois, sairemos adiante, e Mariano estaba aí. Entón, pois, irá á mesa das medallas e irá a ver cal me gusta máis. Clac, me la coloco. Pero a mí, personalmente, me gustaría un presidente do goberno máis activo, máis presente. Nos últimos tempos está un pouquiño máis presente. Parece que sí, non? Un pouquiño máis. Algo máis sí, non? Que nos primeiros meses. Durante meses foi dun autismo absoluto, que eu creo que... Mentres Zapatero falaba de máis, non? Por dicilo así. Sí. A mí me parece era ben distinta. Me parece que efectivamente tiña que ter tido máis presencia, e, dende logo, non lle tocaron tempos fáciles, non? Porque ten tamén que agora pois, loitar co este desafío catalán, que no fondo é un desafío constitucional moi importante. Algúnha cousa máis que engadir, xa María ou Daniel? No, eu simplemente
simplemente decir que é verdad que é grave que se votara man da hucha das pensións, non? O que pasa que, claro, a hucha das pensións para iso está, non? Para os momentos difíciles. Pero habrá que decir entón que estamos nese momento. O que pasa, a mí o que me parece máis grave no das pensións, que de entre moitos acordos que se teñen intentado aquí, había un que non só se había consumado, que era o acordo dos pactos de Toledo, e que parece que funcionaba, e que, en cambio, pois parece que se marxina ese pacto. Cando se hai que tomar medidas duras, que se tomen, pero que se tomen desde aí, que se viña cubrindo pois unhas responsabilidades moi importantes, incluída a creación desta hucha que decimos, non? E, en cambio, pois se salta eso, a mí non me parece unha medida moi nada adecuada, vamos. Falabas de Wert, supoño que tampouco che gustarán as últimas iniciativas de Gallardón, non? Digo por falar doutro ministro tamén polémico, non? Así nos últimos tempos. Non, a min Gallardón sí que me sorprendeu desfavorablemente. Nunca pensei que armara a que armou co tema das tasas Gallardón había judiciais. que entregar un ministerio que tuviera contido, claro. Foi facer carreteras, facer tal, claro, que tampouco se poden facer. Pero, claro, se a Gallardón lle dan un ministerio como de Xusticia, que tito con todos os respetos, é un ministerio menor, pois claro, pero unha parte hai que sair. E logo saiu, pero bueno, como saiu, non? Como saiu, que para recurrir unha multa de 200 euros hai que pagar xa cho aclara Daniel, que xa... 100 euros, 200, ou unha cousa así, non? Unas tasas bastante desmedidas en relación con la proporcionalidad del objeto del recurso, que es lo que, entre esas y otras cosas, hace que toda la judicatura, Ministerio Fiscal, abogados y demás... Os abogados, eu tamén entendo o mercado, é dicir, se lle suben os custos ao demandante, pois ao mellor os despachos de abogados tamén sufren, porque, claro... Pois imagino que sí, non? Que é o que vos temedes, imagino, non, Daniel? O que non sei, que é legítimo, é humano, non? Aunque non se diga. Pero o que non sei eu se con esta reforma realmente se loita contra esos que pleitean por pleitear. Yo creo un poco el sentido era precisamente claro, eso, a lo mejor si adelgazar consigue, la administración de la justicia, claro. pero no sé si solo con esa medida se consigue. Claro. Eso era o que se invocaba. Bueno, non sei se é a razón principal, pero polo menos unha das principales era, pero a mí me parece que cara a iso hai outros camiños, non? Se hai xente que fai un abuso das denuncias ou das demandas, os xuíces tamén teñen na súa man o de imputar por como se dice, por temeridade, non? Sí, Daniel, sei que é complicado, pero igual en vez de que non sexa tan complicado, que sea máis simple e non ter que recurrir a esas hortas. Supoño que ás veces os xornalistas, porque é máis espectacular ou porque parece que é o máis importante, pois... Xa nos botaches a culpa dúas veces, na tertulia. Non, culpa ninguna. A ver, que estou tomando nota. Non, culpa ninguna, pero eu lín que nas reunións co ministro estaban moi preocupados os xuíces, por exemplo, pola perda da paga extraordinaria de decembro, como a perdín eu tamén, non? Supoño que estarán preocupados por alguna cousa máis. Bueno, eles din que sí, non? Bueno, será bo que estén, ou os días libres, non? Ou os días de libre disposición, que tamén se suxería por aí que lles preocupaba. Daniel, sobre este asunto, porque é un asunto que che toca moi de preto, tamén pidoche unha reflexión. Bueno, evidentemente, lo estaba comentando, que de alguna manera hay que meterle mano a la Administración de Justicia, y existe un colapso real en la Administración de la Justicia en todos los niveles, pero únicamente con tasas elevadas, de alguna manera ahuyentando o haciendo casi inviable el acercarse a la Administración de esa justicia, pues no se resuelve el problema, evidentemente, ¿no? Hay otras acciones, como puede ser dotar a los propios servicios jurídicos de los medios, hoy en día telemáticos, ya no digamos de personal, aunque con los tiempos que corren es difícil. Hay otra serie de acciones, otros mecanismos extrajudiciales que se podrían de alguna manera alimentar, que podrían venir a ayudar la finalidad o la excusa en la cual se está alimentando este tasazo, ¿no? Eu proporía unha cousa, que os profesores dos colexios de GB, desas actividades que teñen, que desas atopas os rapaces polas rúas, que van a un museo, van aquí, van alá, que chegaran a un acordo co Poder Judicial e os levaran a ver os xulgados. Pero os expedientes amontonados, queres decir, o que? Os justiciables, os que sexan, que son convocados
por uns telegramas do século XIX que non saben a que teñen que ir e van ali todo o mundo a non sei que, chegan a un mostrador onde creen que van a ver a súa señoría, non ven a súa señoría nin a tía terceira, aparece ali un funcionario respetable que non sei que non sei cantos, e todo cheo de papéis, no século da informática, do traballado en rede, hai unha reforma pendente, non sei cantos, e resulta que nin están conectados, nin poden saber en tempo real as sentencias. Pois mire, hai outros sectores da administración que é verdad que costou traballo, pero foron entrando na eu non sei se isto ten que ver modernización. tamén a propia autonomía do Poder Judicial, non sei, e logo eu creo que tampouco se fixo ben cando as autonomías a atribución das competencias, porque por un lado hai unha competencia que ten o goberno central, a outra que ten non sei quen, os medios non sei quen máis, e entón esa coordinación aí eu creo que non funciona, non? É un poder moi importante porque é un tema moi sensible na sociedade, non? Eu creo que non está funcionando. Bueno, pois hoxe non podemos seguir falando dese asunto, pero seguro que volverá o tema aquí á mesa do Faladoiro. Hoxe deixámolo aquí. Moitísimas grazas a Luís Caramés, a Daniel Neira e a Xamaría Castro. Un placer, como sempre, telos por aquí os tres. A todos, grazas por seguirnos un día máis no Faladoiro. Mañá, máis tertulia de actualidade.